Avanza o verán con falta de profesorado nas autoescolas. Non hai relevo xeracional, polo que os centros de ensino non conseguen completar os seus plantéis, non só no verán, senón ao longo de todo o ano. O verán é a época do ano máis elixida pola mocidade para sacar o carné de conducir. Unha das preocupacións cos que afrontan a súa preparación é a chegada do exame práctico unha vez superado o teórico. A lista de espera soen ser longas neste período do ano para poder poñer a proba a súa destreza ao volante ante o examinador, aínda que nos últimos tempos non está a ver tanta agarda. Temos a suerte que a Jefatura Local de Santiago e a Jefatura Provincial de Coruña están nos dando margen. Danos exámenes extraordinarios e vamos levando bastante ben. O sea, nós na nosa zona non temos problemas. A semana que pasou que en Santiago cerraron para os exámenes teóricos, pero por mantenimiento, pero non por outra cousa. O sea que o esforzo que está facendo a Jefatura Provincial é enorme. Mándanos examinadores a Santiago, 6, 7 examinadores, e entonces, pois vamos levando bastante ben. Polo momento están a ter esperas de como moito 2 semanas. O sea, nós temos que esperar que a Jefatura nos diga, mira, podedes mandar tantos, podes mandar 10, podes mandar 15, e no momento que nos din, pois tendes este cupo, nós vamos metendo xente. O bon, pois que vai aprobando moita xente, podemos ir metendo xente nova, metendo xente nova. Onde si hai falta de persoal é nas propias autoescolas, xa que non atopan profesorado. O sea, faltan examinadores, eles están facendo un esforzo, pero nós, por exemplo, faltan os profesores. Eu teño 3 profesores, pero necesitaría algún máis. O sea que non hai. Non hai relevo generacional. A xente é un traballo duro, é un traballo que desde fora parece moi sencillo, pero hai que traballar, hai que estar ca xente moi encima delas, ter paciencia, e non é para todos. Para converterse en instructor hai 2 posibilidades. O ben pola DGT, que é un curso bastante largo, ou ben con un ciclo superior. O ciclo superior, que se chama mobilidade, é un ciclo superior que che dá para cantidad de cosas. Dache para profesor de autoescuela, dache para impartir clases de CAP, dache para recuperación de puntos, dá para moitas cousas. É un ciclo superior que, lógicamente, son 2 anos, pero que aí a cousa empeza a funcionar. Ciclo formativo algo descoñecido, xa que hai poucos anos que se implantou, pero está a ter unha boa acollida. O verán segue o seu curso e a autoescola está chea de rapaces e rapazas que se están a formar para obter o carné de conducir. O volumen é maior, pero bueno, que non hai queixa, todo o ano estamos traballando ben e vamos intentando levando. As dificultades, eu creo que antigamente eran maiores, agora xa son un poquinho menos, pero tamén os rapaces queren, o sea, cuesta un poquinho máis de traballo centrarse no que é o carné de conducir. Téñeno como unha cousa máis liviana, máis pasajera, non é aquelo que antigamente cumplíamos 18 anos e o que queríamos que era sacar o carné, agora lévano con máis paciencia. Tendencia que se ven dando nos últimos anos e polo que parece non cambiará cedo.